Un golpe de efecto, un as na manga que ninguén, nin os máis implicados, agardaban. A rexedora silledense argumentaba así este venres por que non será necesario someter a votación plenaria a retirada da dedicación exclusiva a Gerardo Lázara. A aprobación das dedicacións exclusivas fíxose nun pleno o día 26 de xullo de 2007 con acordo do Partido Socialista e o BNG e co voto do Partido Popular en contra. Se acordou en aquel momento otorgar a dedicación exclusiva á alcaldesa, dona Paula Fernández Pena, e o concelleiro encargado da área de medio ambiente e medio rural, sen ser esta nominativa. Polo tanto, a dedicación exclusiva de Gerardo Lázara revócase automáticamente o ser revocado o seu nomeamento como concelleiro de medio ambiente e de medio rural. Así as cousas, a dedicación exclusiva pasará directamente ao novo edil de Medio Ambiente, Manuel Cuíña. A rexedora recoñeceu que xa había días que coñecía esta posibilidade, pero que quixo agardar as reaccións das outras partes, tras anunciar a retirada de confianza a Lázara. Anunciar, non, primeiro, que o PP defendeu públicamente que ia votar en contra da dedicación exclusiva dun concellal sin atribucións co único fin de seguir creando, aínda se cabe máis crispación esta crisis. E permitían con elo que dende as arcas municipais, cos cartos de todos, lle seguísemos pagando un concellal que non iba a desenvolver as súas funcións. Segundo, queda tamén claro con elo a posición de presión de Gerardo Lázara contra esta alcaldesa, xa que o normal sería, debería ter sido que se eu perda confianza en él, se lle retiro todas as atribucións e, polo tanto, iba a deixar de facer un traballo polo que se estaba pagando, él mismo tiña xa que haber posto a súa dedicación exclusiva a miña disposición e non esperar a que se convocase un pleno no que lamentablemente se sabía ganador. Fernández ironizou co feito de que dous inimigos declarados, como eran Lázara e Fernández Vieitez, sexan quen agora de poñerse de acordo. O próximo mércores celebrarase un pleno extraordinario ás 8 da tarde, o que se levarán só os asuntos que requeriu o PP, que, segundo a rexedora, non precisarán de votación. O próximo pleno ordinario de xullo levarán os cambios no equipo de goberno.